A chegada dunha cuarta vaga pode depender do que pase nestes vindeiros días. Municipios turísticos como é o caso de Sanxenxo ou Grove enfróntanse a Semana Santa con preocupación ante un posible empeoramento dos datos como consecuencia do desembarco de visitantes. Os que veñan ao Grove que teñan claro que temos que cumplir todos esta normativa COVID, máscara, distancia social, toques de queda, e a hostelería cumprimento de aforos que o están a facer, e, polo tanto, vamos a intentar disfrutar un pouco todos destas actividades. Se facemos as cousas ben, damoslle volta á curva que nos levou a pasar en pouco máis dunha semana de 15 casos a 53 que temos, non? Preocupa especialmente a chegada de persoas de fora de Galicia que accederían á comunidade saltando o seu peche perimetral. Aquí é toda a xente benvida, pero o que pedimos é responsabilidade no cumprimento da normativa COVID. Se ninguén de fora de Galicia pode vir a Galicia, por favor, que non veñan. E no Grove hai moita segunda residencia, pero temos que cumplir a normativa todos. Unha postura que comparte tamén o alcalde de Sanxenxo a prol do cumprimento das restriccións vixentes. Con todo, Telmo Martín cree que o problema non é de onde veñan os visitantes, senón o seu comportamento. Creo que o problema non son as persoas, o problema é como se comporten as persoas, porque entonces por esa regla de tres en Madrid, en Vigo ou na Coruña non podría vivir nadie, porque hai moitas máis persoas que pode haber no Grove ou en Sanxenxo. Entón eu creo que veñan persoas é bo, pero respetando sempre o que nos estén marcando, neste caso, solamente poden vir desde Galicia. Hai que ter en conta que en Sanxenxo temos 6.000 vivendas que son de propietarios de fora de Sanxenxo, pero que son de Galicia, e se ven aquí moita xente e se comportan, pois eu creo que non é unha cousa mala. Sanxenxo pasará esta ponte en nivel alto de restriccións con 54 casos activos a día de hoxe. Por a súa banda, o Grove, que está no nivel baixo, está sufrindo un considerable incremento dos casos, pasando dos 0 aos 22 que se rexistran hoxe en cuestión de días.